desta proposta, pero, bueno, darlle os parabéns a estas rapazas que elixiron un deporte, pois, sacrificado, polo menos, e, bueno, pois darles os parabéns por todos os éxitos que obtuveron. Pero me chama a atención, entonces, as chicas, as féminas, con un importe de 2.500 para gastos de participación son suficientes, e logo o resto do club, os homes, 10.000 non poden repartir nada cas chicas. O sea, me parece, non sei, gastos que terán, pois, a parte de representación ou de participación ou terán outros gastos, entendo, seguramente que bueno, que conocéndose entra dentro do sentido común, pero, bueno, parece que aquí as mulleres, pois, sempre, bueno, pois somos de inferior categoría e sempre, bueno, pois se nos quere aprobar algo, pois sempre se nos dá, pois, bueno, con bastante menos diferencia que ao mellor os homes utilizan, non? Hasta os gastos económicos somos económicas. Boa noite. Vexamos para o BNG a única cuestión que nos plantexa un mínimo de dúbidas e algo de inconveniente que non entendemos como uns orzamentos que se presentaron e se aprobaron, mellor dito, no mes de xullo, non poden recoller absolutamente todas as subvencións solicitadas por os clubes ou por as asociacións en cuestión. Teñamos en conta que esta bandeira se celebrou o 14 de xullo, viña programada por ese clube de remo moito tempo antes e que xa debía estar no coñecemento do Concello, que supoñemos que non o estaba, porque senón teria que estar recolleito nos orzamentos que, como digo, se aprobaron fai 4 días. Si se tuvera unha previsión, si se contactara cos asociacións e cos clubes, e se tuvera con eles a comunicación fluida necesaria e suficiente, posiblemente non teríamos que estar agora aprobando partidas parciais para subvencionar precisamente actividades tan significativas e importantes como queremos que é esta bandeira do Concello da Póvoa de Carmiñal baseada precisamente no remo femenino. Polo Partido Popular. Sí. Boas noites. Pois nós tamén estamos de acordo neste punto, non? Pero está ben a da subvención, pero o que nos extraña, o mesmo que di o Bloque, como realmente non se puxen nos presupuestos e se aprobou nos presupuestos e quedaba xa para todos os anos, non? Como nós fixemos, pois que se lle está dando ao equipo masculino. Portavoz, se non... Bueno, pois evidentemente os orzamentos estaban xa preparados bastante antes do día que foi a regata e en todo caso estamos traendo aquí. O que non me cabe ninguna dúbida e creo que tampouco o Club de Remo nin a ningún outro club deportivo é da relación e da comunicación fluida que hai pois entre a Concelleira de Deportes e os diversos clubes que teñen, ademais, acceso directo a través do seu teléfono móvil para cada cousa que necesitan, como así o fan continuamente e eles o poden, pois, confirmar. Pois, neste caso, pois, polo que fora, ahora mesmo non podo precisar, non foi incluída nese momento, ou mellor nese momento non se falara todavía da inclusión desta regata e entramos no pleno, pois, porque nos parece importante que teñan estas rapazas, este club feminino en concreto, pois este apoio. Ademais, pois penso que, bueno, cada un é hacer apoio, pero, bueno, empezar o rizo porque realmente existe esa comunicación fluida e constante. E me gustaría para unha situación, o orzamento do Club de Remo non sei exactamente, son varias decenas de miles de euros e todo o que se